Os venres serán sinal de cultura no Concello de Poio. O Goberno local presentou a programación cultural pros vindeiros meses de outono, unhas actuacións que nesta edición irán destinadas ao público adulto. Comezaríamos o 15 de outubro coa representación de teatro As Velliñas, que é do programa Voltar ás Tornas da Diputación de Pontevedra, e continuaríamos coa Festa do Samaín recuperada pola Asociación Arela. Para continuar no mes de novembro temos un ciclo que se chama Risotadas Contadas, con monólogos, teatro en humor, que terán participación de xente como Isabel Risco, Falla Díaz, Sergio Pazos. O cine tamén estará presente no Outono Cultural de Poio coa reproducción da Illa das Mentiras, unha exhibición que virá acompañada dunha charla coa directora do film e co escritor da historia. E continuaríamos tamén con a filmación, a proxección da Illa das Mentiras, que vería acompañada dun coloquio de Tino Vieitez e Paula Cons para introducir a película para todo o público que nos queira acompañar. A maior parte das actuacións terán lugar no Centro Cultural Xaime Illa. Dende o Goberno local agardan unha boa resposta da veciñanza. O público de Poio respondeu moi ben ás actividades culturais que fixeron no noso concello, e agora que ven o inverno, ter algo que facer para mover tamén non só a cultura no noso concello, sino tamén a economía, para quedar, para ir ao teatro, para ver un coloquio e despois ir a tomar algo, é importante, non? E pensamos que sí, que o público vai a estar contento, vai a vir. Os eventos contarán con todas as medidas sanitarias para cumplir cos protocolos da Consellería. A entrada aos espectáculos será gratuita, pero requírese inscrición previa.